Bueno, para nós foi unha primeira volta moi intensa, tuvemos bastantes desplazamentos longos, non? Todos os que facemos desde aquí son de moitos quilómetros, especialmente esta última semana que tuvemos fora da casa, prácticamente de domingo a domingo. E bueno, creo que estes días nos viñeron moi ben a todos, a nivel físico tamén, pero sobre todo a nivel mental. Creo que son datas para estar ca familia, para disfrutar cos nosos seres queridos que moitas veces pois durante o ano nos costa un poquinho máis, non? Por temas de traballo ou de distancia onde eles están. E bueno, creo que nese sentido o equipo vai chegar moi ben, último partido do ano, na casa e queremos que sexa con 3 puntos máis. Pois sí, a verdade foi un pau, xa cando foi a acción non pintaba ben, o viaxe creo que ao chegar Leo prácticamente non era capaz de mover a rodilla e as probas dixeron que iba a ser unha baixa de larga duración e desde aquí xa falei con el, xa desde o clube, compañeiros e corpo técnico, un máximo apoio, van ser meses seguro que complicados para ele e estou seguro que vai tamén sacar esa parte boa, non? Destas malas situacións, vai aprender, vai medrar e estou seguro que vai chegar e vai volver moito mellor do que estaba antes e aquí o agardaremos para disfrutar con el. Sí, a situación da Copa de España, está aí, creo que é moi complicado, non? No noso caso. Creo que ele sí que o teñen un poquinho máis fácil, pero independientemente deso, creo que o feito de que se este falando, non? Nun derbi galego que os dous equipos estén disputándose esa Copa de España, creo que é algo moi bo para nós, moi bo para o clube, moi bo para o futsal galego e sobre todo, que o que teña que pasar, pois que se decida na pista. Pero máis alá deso, é importante que acabaríamos con 21 puntos, o que diste prácticamente non a permanencia, pero un paso moi grande, aínda con moitos partidos por diante, pero nós temos a mesma mentalidade desde o principio, cada semana é un reto novo, unha oportunidade nova para sumar de máis 3, o equipo creo que colleu o mensaxe desde o principio, e estou seguro que hasta a final de ano, independentemente do que pase neste partido, vai ser así. Diante vexo un rival moi traballado, moi recoñecible en prácticamente todos os partidos, especialmente na Malata, que é un campo que apreta moito, neste caso vai ser aquí. Seguramente se desplacen igualmente aficionados deles, aínda que, polo tema de aforo e socios non serán tantos como os que suelen ter ali, pero vai ser un equipo que nos vai poñer moi difícil, un equipo que se conocen prácticamente todos, entre corpo técnico e xogadores xa do ano pasado en segunda, fixeron unha temporada moi boa, este ano están facendo unha temporada magnífica e creo que o partido vai ser un partido moi igualado, como son todos os derbis. Creo que independentemente de como cheguen os equipos, os derbis, polo menos aquí en Galicia, os derbis son partidos diferentes, son partidos moi emocionais e creo que vai ser un partido moi bonito para todos, os que o poidan ver desde o pabellón e tamén para os que o vexan desde a casa. Creo que vai ser un espectáculo de fútbol sala, eso intentaremos. Sí, creo que neso non temos dúbidas, a xente responde, sempre respondeu, sei que sempre vai seguir respondendo e días como este é fácil, non? Que o pabellón se encha, días de vacacións escolares, moitos nenos no pabellón, creo que ese é o obxectivo. Creo que ese é o bonito tamén de que coincide con estas datas o partido e que sexa unha festa para todos e que os 3 puntos queden aquí.